A Academia Galega de Seguridade desenvolve ao longo desta semana na Pobra un curso de formación específica para bombeiros. A través dunha serie de sesións teóricas e exercicios prácticos adquiren a formación precisa para saber actuar ante unha fuga de amoníaco. Estamos facendo uns exercicios prácticos sobre o amoníaco que nos pideu a Academia Galega, que na zona do Barbanza era moi problemático que había moitos frigoríficos. E claro, desde bombeiros de todo Galicia non sabemos ben como comportarnos con trajes NVQ, se temos que cortar nunha bomba, se temos que cortar nun depósito, non sabemos moi ben como vai o amoníaco. E decidimos facer un curso nos propios frigoríficos para adaptarnos aos plans de emergencias que teñen eles co material co que temos en bombeiros. Hai parques de bombeiros que casi non teñen material e outros que sí que temos. Eu estou no de Santiago e temos material a punta pala, pero despois os parques comarcales xa son pouca xente, pero teñen o material, aínda que teñan material, non o van a poder utilizar porque son poucos. Este curso ven sentar as bases dun proxecto no que están a traballar varias empresas da Pobra para crear unha unidade propia de emerxencias. Aquí na Puebla ahora estamos intentando crear a norma UNE 22320, que é sobre emergencias para a población. En caso de que teñamos unha fuga de amoníaco, como avisamos á población, como solventamos. Irían dúas persoas desta empresa, outras dúas de Albacora, outras dúas de Sálica, outras dúas de Congalsa, outras entre varios estarían formados, que conste que todas as empresas teñen o seu propio plan de autoprotección, que xa está formado por un director de emergencias, por un director de intervención, por os distintos grupos que nos entañe, e máis teñen os seus propios medios. Pero aparte, se algo pasa nas outras, para justificar que nos baixe o tema do seguro, pois o que intentamos é facer eso, que ter un grupo de bombeiros especialistas no tema de amoníaco, mas no tema de incendios. A necesidade de crear esta unidade ven derivada da gran cantidade de empresas frigoríficas na zona que presenta maior risco de escape destas substancias.